Nin a forza da borrasca Beatriz foi capaz de frear a solidaridade dos boirenses que fixeron gala da súa implicación na andaina contra o cancro celebrada este domingo en Boiro. Aínda que finalmente non asistiron os máis de 1.500 inscritos, si destacou a gran afluencia de camiñantes nunha mañá do máis desapacible. Boiro, somos xente solidaria, hoxe aquí o demostramos, máis de 1.500 personas que se anotaron, aínda que o tempo non nos acompaña, pero bueno, daros as gracias, tamén darlle as gracias a toda a xente que fai posible a organización deste evento. Quero agradecer a toda a xente que veu de fora, e os de Boiro. Eu no Ayuntamiento estou encantada porque tuvemos un recibimiento especial en canto lle convocamos a andaina, non hubo nada que lle dera para atrás, entonces eu estou sumamente agradecida. O mal tempo foi precisamente o causante de que se tivera que reducir o percorrido de 5 kilómetros previsto inicialmente. Os participantes tomaron a saída ás 11 da mañá dende a Praza do Concello cara á rúa principal, continuando pola Avenida Compostela ata a rúa Peonil, onde entroncaron co Camiño Real. Ademais dos fondos recadados coas inscricións, en da entidade destacaron a gran colaboración tamén dos locais hostaleiros que esgotaron as camisetas conmemorativas, así como a venda de diferentes artigos nun posto instalado na Praza de Galicia. En total, a recadación achegouse aos 7.000 euros que contribuirán a seguir investigando na loita contra o cancro.